Comigo está Ana Blanco, que é a nosa arquitecta favorita, de Mira de Novo, que nos vai dicir que é o que está pasando, que hoxe en día as nosas cidades empezan a aparecer fornos. E tal e como están configuradas, ao mellor é que nos levan a iso, non? Un pouco, sí, porque efectivamente, sí, os científicos levan dicíndonos isto dende fai moito tempo, que o efecto da illa de calor, non, que lle chaman, pois está moi presente nas cidades. E isto ten que ver, pois, por exemplo, coas zonas asfaltadas, coas zonas con moitísimo formigón, coa falta de árbores moitas veces, co tráfico. E isto fai pois que a radiación, que normalmente ven de arriba abaixo, digamos, non, que ven do sol, que tamén se produza como ese efecto de sartén, non, que dicías ti, que quenta o chan e que ese chan de repente empeza a soltar mogollón de calor cara arriba. E isto, bueno, tense que evitar, tense que traballar, porque o que antes era un verán caluroso sin máis, pois agora realmente ten moitos efectos sobre a saúde das persoas, non? E, bueno, sabemos que ten efectos porque, por exemplo, na década de entre 2006 e 2015 houve un total de 13 olas de calor aquí na península, non? Pero na seguinte década houve 30, é dicir, máis do doble, que é moitísimo. E iso pois produxo 24.000 mortes que teñen relación directa con este efecto das grandes olas de calor, e sobre todo que afectan as persoas maiores, porque son o grupo máis vulnerable, non? Claro. E iso, pois, bueno, que se ten que contrarrestar de alguna maneira, porque as cidades teñen que ser ese refuxio, non? Tamén para as persoas que as habitan, e teñen que ser lugares de cuidados. As cidades teñen que cuidar de alguna maneira as persoas que vivimos nelas. Que queres dicir cando dís lugares de cuidado? Pois mira, lugares de cuidados son un pouco estes espazos que nos producen tranquilidade e que nos fan ese refuxio fronte a estes efectos das olas de calor, non? Poden ser un árbore e pode ser tamén a infraestructura verde, non? A infraestructura verde son como todos estes elementos verdes naturais que se conectan entre eles, que son dende unha avenida arborada nunha cidade, que cada vez hai menos, non? Que cada vez hai menos. Que cada vez parece que nos molestan e que as quitamos, non? E iso non pode ser, porque teñen un efecto sobre a saúde das persoas. De feito, bueno, os árbores teñen un efecto moi grande sobre a temperatura, porque esa radiación que ven do sol, cando topa cun árbol e crea unha sombra debaixo, pode reducir a temperatura ata 5 graus, é dicir, é a diferencia moitas veces entre estar ben e de repente estar moi mal. Totalmente. Ti que és arquitecta, non? Que cousas hai que facer ou repensar no deseño urbano para mellorar? Porque agora estábamos simplemente pensando nas cidades para circular por elas, porque se estamos pensando para habitalas, obviamente agora mesmo non reúnen as condicións, non? Efectivamente. Bueno, o que hai que facer é pensalas dende este punto de vista, non? Pensalas como elementos de infraestructura verde conectados que creen estes pulmóns verdes, pero ademais, bueno, hai que pensalos tamén como lugares nos que temos que sentirnos a gusto, é dicir, no que o aire ten que estar ben, non ten que haber polución como hai en certas cidades, non? E para todo isto axúdannos os árbores, e para o tema das olas de calor axúdannos estes refuxios climáticos, non? Os refuxios climáticos ao final son edificios e tamén son elementos interiores, pero tamén exteriores, non? Como falábamos antes, e son edificios dende bibliotecas ou teatros ou museos ou centros sociais que nos permiten estar dentro deles resguardados das altas temperaturas que están ocorrendo no exterior. E son moi relevantes. De feito, o Estado agora acaba de determinar esta rede de refuxios climáticos que ven derivado dun pacto que se fixo a nivel estatal, non? En relación a isto, a emerxencia climática que sabemos que estamos vivindo derivada dos efectos do cambio climático. E o Ministerio puxo xa como a disposición da cidadanía un total de 1.121 edificios a nivel estatal, pero que ademais, bueno, que é moi interesante porque a idea é que os diferentes gobernos, os diferentes, digamos, niveles, non? Dende o Estado central ata os propios concellos, que poñan a disposición da xente estes edificios e estas zonas verdes, non? Un pouco un conxunto de elementos que permitan que a xente poida estar a gusto e refuxiada nos momentos máis duros. Claro, é que moitísima xente de a pé, ao mellor non sabedes, non, que hai lugares nas vosas cidades, nos vosos lugares, onde vos podedes refuxiar aproximadamente desde maio ata setembro, nas épocas de máximo calor, onde vos podedes ir refuxiar porque hai edificios que están preparados para neutralizar ese calor, non? E poder estar
pois, a cubillo, non? Ti falaches dos espazos que se habilitan, os patios escolares tamén son? Sí, os patios escolares son, bueno, deben ser, digamos, porque hai moitos que non o son, porque no deseño arquitectónico, non, como considerábamos antes estes patios escolares, realmente eran como grandes superficies para permitir estes xogos de pelota, non, pois xogar o fútbol, o baloncesto, que non permite moitas veces pois, que aparece un árbore pois, polo medio, non? E a idea agora mesmo é reconfigurar estes espazos para que, bueno, para repensar un pouco os xogos que hai neles tamén en relación a isto, non? Que teñen que ser lugares nos que os nenos e as nenas que tamén son vulnerables, que teñen espazos de sombra nos que estar a gusto. E pode haber pois elementos que se poden implementar nestes lugares, como poden ser pois xardíns de choiva, non? Nestes lugares que escoitas como caer a auga e tal, que eso para os nenos tamén é superestimulante. Tamén pavimentos drenantes que permitan pois drenar a auga cando chove e que tamén permitan eso, que non se xere ese efecto como de sartén, non? Que se fai moitas veces. Logo meter árbores, meter incluso hortas, non? Para que os nenos poidan xogar aí. Eu creo que é como un concepto distinto, non? Dos patios escolares. Hai que repensar totalmente as urbes, sobre todo, non? Sí, e estes patios escolares que realmente tamén poderían servir de refuxios para a xente cando non é horario escolar, é dicir, pois polas tardes ou en verán, cando os coles se pechan, que poidan ser tamén pois lugares os que poidamos ir a refuxiarnos. Total. Mira, eu criei-me en Suiza dicían, había unha máxima que era, se chegaba aos 35 graus, non había escola. E claro, estábamos rezando sempre para que non houbera, porque ali non hai festivos, para non ir á escola, vale? Entón, estábamos rezando, pero poucas veces chegábamos aos 35 daquela. Claro. E ali xa estaban pensando niso. E falando de pensar nos espazos, non? Se centramos no mapa de Galicia, eses refuxios, onde se atopan? Que edificios, en que edificios pensou o Ministerio que podrían ser os nosos refuxios climáticos? Pois mira, vouche dicir primeiro, vou deixar así un como spoiler para despois, vale. Porque primeiro vouche dicir as características deste tipo de edificios, non? Porque estes edificios... Estupendo, necesitámolo. Claro, porque estes edificios, o que pasa con eles é que moitos son de pedra, son moitos edificios tradicionais, que a pedra era un gran illamento térmico, e iso, bueno, o que facía era que eses edificios que non foron pensados para ser refuxios climáticos cando se construíron, pois que agora poidan selo. Que teñen ventás moitas veces máis pequeniñas, non? Pois, como este que estamos vendo, por exemplo, pois de pedra, con ventás máis comedidas, que non permiten entrar tanta luz, pero que permiten, pois eso, evitar un pouco a radiación solar e que bueno, que eso, que a xente que este dentro poida sentirse máis confortable porque teñen mellor ventilación, porque están, bueno, en mellores condicións, digamos. Claro. Bueno, en Galicia o que temos son 9 en total. 9? Que hai, sí, 9 refuxios climáticos en Galicia. Sí, temos 2 en Vigo, temos 3 en Ourense, temos un en Santiago e un na Coruña, bueno, como estamos vendo aí, e temos 2 en Lugo. A maior parte deles son edificios administrativos, porque ao final son edificios que propón o Goberno Central e os que teñen propiedades son estes, son os que hai, pero que comparten unha serie de características que son necesarias, non? Claro. E están, pois, a que comentabas ti, por exemplo, non? Que se recomenda pois, que teñan unha apertura ao público de maio a setembro que estean abertos nas horas centrais do día para que a xente se poida refuxiar aí, que teñan un acceso gratuito, dicir, non pode ser que teñas que consumir algo, dicir, non pode ser unha cafetería ou un restaurante, non? Que teñan esa característica de permanecer dentro pois, alrededor dos 27 grados, por exemplo, que teñan acceso a auga potable, que poidas acceder a servicios, que sexan tamén accesibles para persoas con discapacidade, bueno, e moitas veces que estén localizados en barrios nos que a población é máis vulnerable, non? Que pode ser pois, que haya xente máis maior que precisa destes refuxios climáticos e tamén xente pois, que moitas veces non se pode permitir mercar un aire acondicionado e afrontar ese consumo enerxético non? Deses meses. Entón, é un pouco un complemento que a cidade nos ten que prestar porque senón aumentaría, digamos, as desigualdades tamén entre nós, non? Total. É que tivemos toda a vida, o mellor, os parques nas cidades, bueno, de toda a vida os maiores tiveron algunha árbore, algunha figueira, algún carballo que daba boa sombra e aí protexíaste, non? Hoxe en día nas cidades, cantas veces vimos que os centros comerciais, por seren espazos moi grandes, non sei se teñen os materiais axeitados, pero desde logo mantéñense frescos, que é a característica que poden ter estes edificios estatais, non? Que reúnen, bueno, pois que son espaciosos porque acollen a moita xente, non? Os lugares, os refuxios climáticos en Galicia, non? Ti que opinas? Estes refuxios climáticos viñeron para quedarse? Home, creo pensar que sí, porque realmente o cambio climático, por desgraza, pois chegou para quedarse.
estas olas de calor chegaron tamén para quedarse, e o ideal sería isto, non? Que foranse aumentando e que esta rede de refugios climáticos tivera tanto edificios como isto que comentabas ti, non? Como parques e como zonas que nos sexan de protección. De feito, bueno, falábamos en anteriores programas, non? Falábamos deste tema de que en Galicia temos moi integrado o tema dos coidados, non? No rural, moitas veces, dos espazos dos coidados, deste entorno dos lavadoiros que comentábamos, deses bancos e demais, que moitas veces xa son, en parte, un refuxio climático, xa a xente os usa para ir neses momentos nos que hai moitísimo calor e que nós temos a sorte de que xa existen e que poderíamos simplemente poñelos en valor e complementalos con algún servizo que lle poida faltar, non? E ademais temos eso, grandes espazos naturais que tamén son un gran refuxio climático, eses montes que moitas veces rodean as cidades, os regatos que as atravesan en moitos casos e que tamén poden ser refuxio climático e que ás veces precisan eso, simplemente unha actualización de aumentar esas zonas verdes, de polo menos non perder as que temos, porque é verdad que moitas veces se perden por mantemento, porque a veces son incómodos os árbores, non? Pero realmente son moi necesarias e dotannos dun servizo que ahora mismo é máis que necesario, non? Totalmente, que posibilitan a vida. Efectivamente. Son tan importantes como iso. Entón, as cidades teñen que volver ter árbores por máis que custa mantelos. Tamén custa manter outras cousas, pero o asfalto e o cemento están dando demasiado calor. Efectivamente. Está por todas partes. Sí. Moitísimas grazas